Bueno, ahora sí. Buenos días, señoras e señores diputados, medios de comunicación, público que nos acompaña. Imos dar comenzo á sesión extraordinaria do Pleno da Excelentísima Diputación Provincial de Lugo, comenzando polo punto primeiro da orde do día, que é o Plan Económico Financiero. Dictamen da Comisión, por favor. Fue dictaminado en la Comisión Informativa de Economía, Recaudación, Facenda Especial de Contas correspondiente al día 6 de septiembre, dictaminado favorablemente y le corresponde al Pleno pronunciarse para su aprobación definitiva. Muchas gracias, señora secretaria. Hai intervencións? Intervencións? Sí. Pois entón, case mellor que explique a diputada da área en que consiste o plan e logo xa os grupos debaten o que consideren. Así que, doña Mayra, ten usted a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Bo día, señores diputados e señoras diputadas, medios de comunicación e público en xeral. Este é un asunto sobre o que dispoñen de toda a documentación e que, ademais, foi tratado xa na Comisión Informativa de Economía, Recaudación e Facenda, que tivo lugar o pasado venres, na que a interventora lles ofreceu aos diputados e diputadas membros dos tres grupos provinciais explicacións ao respecto. Polo tanto, vou a facer unha breve intervención simplemente para lembrar que a Diputación de Lugo debe aprobar e aplicar este Plan Económico Financiero 2019-2020 por superar no exercicio 2018 a regla de gasto, é dicir, o límite anual de gastos non financeiros establecidos para as administracións públicas pola legislación estatal. Trátase de un desaxuste conxuntural entre gastos e ingresos non financeiros que, de feito, segundo reflicte no Plan Económico Financiero, se vai a corrixir na liquidación deste 2019 no vindeiro ano. Este é un dato importante porque, é algo puntual, que non é de carácter estrutural e que pon de relevo que a situación económica da Diputación que está saneada. O incumprimento da regla de gasto, tamén, como se pode ver no informe de intervención, é por un importe total de 1.924.000 euros e estivo provocado por varios motivos. Un deles, pola execución dos investimentos contemplados no Plan Extraordinario de Rehabilitación de Firmes, que se está aínda levando a cabo, financiado con unha operación de tesorería de 15 millóns de euros. Tamén pola execución de varias residencias da terceira idade, así como polo incremento salarial que se produxo ao personal dos parques de bombeiros e tamén polas encomendas da Diputación á Fundación TIC. Polo tanto, aplicar este plan económico financiero significa, a nivel práctico, que a Diputación debe respetar o límite de gasto marcado polo Estado neste 2019 e no 2020, e unha vez aprobado, será publicado e se lle remitirá á Xunta de Galicia para a súa aprobación definitiva. Moitas gracias, doña Mayra. Don Efrén, ten vostede a palabra. Sí, moi bo día a todas e a todos, diputados, diputadas, prensa e público. Nada, nos neste punto, como ben explicou a compañeira, as causas da elaboración deste plan económico financiero, vamos a estar a favor, hai que aprobalo e estamos a favor, non temos moito máis que engadir. Moitas gracias, don Efrén. Doña Elena. Perdón, vai ser o señor Castiñeira, polo tanto, pensei que iba a ser a voceira, polo tanto, como nadie me había dito o cambio, ten vostede a palabra. Moitas gracias, señor presidente. A verdade é que é un mal asunto para esta institución empezar o seu primeiro pleno da legislatura con dous asuntos económicos e con dous asuntos económicos negativos. Sorpréndenos precisamente a opinión do BNG que na pasada legislatura era moi crítica coa opción económica que decidiu no seu momento o equipo de goberno
do Partido Socialista e agora pois apoyen incluso pois un plan económico financiero que trae uns recortes pois de cerca de 1,5 millón de euros, non? Mal asunto precisamente porque non só por o recoñecemento desa mala xestión que se fixo en certas circunstancias, sino polo que vai a traer despois, como decíamos antes, pois certos recortes. Como ben decía a voceira do Partido Socialista, chegamos aquí porque se incumple a regla de gasto. Todos os que fomos, ou de alguna maneira, mandatarios públicos ou en algunha administración, sabemos que é complexo esta circunstancia, pero incúmplese a Lei 2/2012 de Sostenibilidade Financiera e de Administracións e, polo tanto, hai que facer pois, ese axuste. Axuste que ven por desaxustes tanto en diferentes órganos, na Diputación, como en diferentes órganos. Si é certo que, como dice o informe, pois están as obras de arreglos de firmes, hai outras obras casi por 4 millóns de euros, están os salarios e demais. Moitos son compromisos tamén que houve co Partido Popular, efectivamente, eses arreglos de firmes, pero nosotros comprometímonos con vostedes para apoialos nos orzamentos, pero que os levaran ben e que os xestionaran adecuadamente, non que con elo, pois, agora pois, veñan casi como que a disculparse de que por haber feito as cousas que nos pideu o Partido Popular, pois, incumplimos a regla de gastos. Ás veces, as cousas eu creo que se van dando por si mesmas. Empezamos esta legislatura con dos asuntos económicos, pero é que o primeiro pleno que tivemos foi o tema, un pleno de acordo ás residencias. Ao final, pois, casi todo se ven dando ao mismo sentido. Parece que estes desaxustes económicos da anterior legislatura parece ser que van a ser pois, o que van a condicionar a seguinte. Queremos saber, porque ao final pois, é a segunda parte da nosa intervención, que medidas van a levar para facer este plan económico financiero. Sabemos que van a afectar ao capítulo 6 de inversións e queremos fazer unha pregunta directa ao señor presidente. Ese máis de 1,5 millón de euros que vai a ter que recortar con este plan económico financiero vai afectar a construcións das residencias que se comprometeu no seu momento, no pleno de investidura, precisamente a non tocalas, ou en todo caso, se non vai a ser así, onde vai a quitar ese 1,5 millón de euros? Gustaríanos que nos respondera o presidente, posto que creemos que é algo importante e que vai a condicionar este exercicio. Moitas gracias. Moitas gracias, doña Mayra. Ten o segundo turno. Miren, a Diputación supera a regla de gasto, que, por certo, pois, foi algo que impuxo pois, o goberno do Partido Popular cando gobernaban. Vostede, como exalcalde, saberá que en moitos concellos aproban estes planes económicos financeiros, non só os derivados pola regla de gasto, que eu creo que é unha cuestión menor, e que usted saberá, non é o mismo incumplir a regla de gasto que incumplir a estabilidade orzamentaria. A min sucedeu o mesmo. Cando gobernaba o Partido Popular en Trabada, pois nada máis chegar tivemos que aprobar precisamente un plan económico financiero, non por incumplirse a regla de gasto, non por haber atendido necesidades dos veciños e das veciñas desta provincia, como foron mellorar as carreteras, como foron abrir e seguir construindo as residencias e tamén pois, atender demandas de determinados sectores como foron os bombeiros ou o personal da Fundación TIC, senón pois, por malgastar e por non facer unha xestión adecuada, que foi o que levou a ese incumprimento de estabilidade orzamentaria tamén. Neste caso estamos a falar de que incumplimos a regla de gasto, que é un plan económico financiero moi sinxelo, que en 2 anos pois, temos a previsión de atoparnos xa pois, cumprindo a regla de gasto e, obviamente, pois, nós preferimos atender as necesidades dos nosos veciños, mellorar as súas infraestructuras, algo que tamén pois, vostedes reivindicaban moito cando estaban na oposición, e
eu creo que, como exalcalde, pois debería saber que non é algo estructural, que é algo puntual e que, desde logo, pois non é nada preocupante porque a situación económica da Diputación está saneada. Moitas gracias, don Efrén. Bueno, mire, señor Castiñeira, fala da postura do BNG na legislatura pasada. Bueno, é curioso cando vostedes foron os que aprobaron estes orzamentos, pero e nos estuvemos en contra, pero xa non é eso. Mire, teñen moito interés en discutir a legislatura pasada, na que podemos considerar que foi unha legislatura para olvidar en moitos aspectos. Neste punto non queríamos entrar a abordar a legislatura pasada, porque non é o que se ven a aprobar. Vense a aprobar unha ferramenta que é necesaria por lei, que é aprobar un plan económico financiero e que necesitamos e que, ao noso punto de entender, está ben elaborado e en breve vai facer que volva a estar en estabilidade a esta institución. Pero eso, nós non vamos a entrar en debates do pasado. É un tempo novo, vamos camiñar hacia o futuro e vamos tratar de dignificar esta institución e non volver a debates pasados que vostedes están empeñados en volver. Sentíanse moi a gustos na legislatura pasada, isto non vai ser o mismo. Entón, a postura do BNG foi crítica e é evidente que algún problema de xestión hubo, pero non vamos a entrar agora nel. Aquí traise a aprobación do plan económico e nós vamos estar a favor. Moitas gracias, don Efrén. O señor Castiñeira. Gracias, señor presidente. Empezou polo señor Castro. Recordei que a legislatura pasada empezou con unha moción de censura na que o BNG e o Partido Socialista estaban de acordo en deixar de lado o goberno da opción máis votada. Despois pasou o que pasou, pero tamén por culpa de vostedes. Foi o Partido Popular o que tuvo que vir e poñer as cousas no seu sitio e apoiar o Partido Socialista, algo que non faría nunca o Partido Socialista. E yo digo por experiencia, señora Maire, vostede o sabe, somos alcaldes veciños, nunca o Partido Socialista apoiou ningunha proposición económica do Goberno Popular que estaba en minoría en Foz. Polo tanto, é normal que vostedes irán borrarse da memoria destes últimos 4 anos, pero foron vostedes e o Partido Socialista aqueles que nos trouxeron a estas circunstancias e estas situacións económicas e a isto de ter que empezar un pleno dunha legislatura con 2 asuntos económicos que non son favorables. Señora Maire, claro que recoñezo que efectivamente a regla de gasto moitos dos que aquí estamos a incumplindo, é complexo, é difícil se queremos facer inversións, se queremos facer cousas importantes nos nosos concellos, ás veces hai que incumplila. Eu fun o primeiro deles, non? Pero sí que é certo que todas estas xestións as hai que facer con unha moderación, con un certo estudio, e neste caso o Partido Socialista ten que recoñecer que non o cumpleu no seu momento. Polo tanto, reiteramos a nosa pregunta, señor presidente, esperemos que estas afeccións non teñan que ver coas inversións que se van a facer nas residencias nos próximos anos. En todo caso, señor presidente, nos informe en que vai a reducir no 1,5 millón de euros, en que vai a reducir esas cuantías en inversións reais que propón este plan económico financiero. Moitas gracias, señor Castiñeira. Doña Meira, temos un turno de peche. Bueno, alégrame que recoñezan que é algo habitual na maioría das administracións. A ver, se ven eu aquí, pois tamén quero poñer de manifesto que comezamos a legislatura desta forma porque, obviamente, un goberno en funcións tampouco non o podería aprobar. É algo que ven derivado de anos anteriores e, polo tanto, non é como comeza a folla de ruta o goberno. É algo necesario que temos que facer e que, evidentemente, este presidente vai a facer de forma que afecte na menor medida as necesidades dos nosos veciños e das nosas veciñas. Polo tanto, estean tranquilos con o tema das residencias porque xa as temos abertas, están funcionando, está en os nosos maiores nelas. Vostede tamén sabe o difícil que é poñer en marcha
pois estes servicios, porque tamén ten unha residencia no seu concello, e evidentemente vamos a continuar traballando, pois tendo sempre como a nosa máxima e a nosa folla de ruta, pois atender as necesidades dos nosos veciños, que é para o que estamos aquí. Así que, Ten que rematar. pola miña parte, nada máis. Rematou o seu Gracias. tempo. Moitas gracias, doña Mayra. Sometemos a votación o Plan Económico e Financiero 2019-2020. Votos a favor? 13 votos a favor. Votos en contra? Non hai. Abstencións? 11 abstencións. Queda, polo tanto, aprobado o Plan Económico e Financiero. Pasamos ao seguinte punto do orde do día, o punto número 2, que é a aprobación se procede de recoñecemento extrajudicial de facturas. Dictamen da Comisión, por favor. Fue dictaminado en la misma Comisión de Economía, celebrada el 6 de septiembre, y la propuesta que se somete a la consideración del Pleno es la aprobación de dicho reconocimiento extrajudicial. Moitas gracias, señora secretaria. ¿Vai haber intervencións este punto? Sí, moi ben. Pois entonces, doña Mayra, explíquelle ao Pleno cal é a proposta. Moitas gracias. Bueno, sobre este asunto, pois tamén como no anterior, teñen toda a documentación e trátase pois de aprobar un expediente de reconocimiento extrajudicial de crédito para o pago de 6 facturas que son de suministro de materiais á Granxa Galloso Castro por un importe de 74.712,40 euros, correspondentes tamén ao pasado mandato. 5 son do ano 2016 e unha do 2017, e o que vamos a aprobar pois é precisamente habilitar o crédito para efectuar o pago de estas facturas, destes servicios prestados. O reconocimiento extrajudicial de crédito é un instrumento previsto pola Administración que, en calquera caso, pois a Diputación de Lugo o utiliza de maneira moi excepcional. De feito, pois o último reconocimiento que se trouxo a pleno foi fai 6 anos e, de feito, pois estes 74.700 euros pois supoñen aínda menos do 1% do importe das facturas abonados durante o ano 2018. Moitas gracias, doña Mayra. Don Efrén. Sí, neste punto pouco que aportar. Como ben decía, é un instrumento legal, non debería producirse, pero todos sabemos que en algún momento da xestión é difícil que en algún momento non acaben a facturar neste reconocimento extrajudicial. Evidentemente, nos vamos votar a favor porque os proveedores non teñen culpa de algún desaxuste na xestión, que, como ben digo, non debería, pero é verdad que calquera que tuvera responsabilidade de goberno sabe que en algún momento se producen. Moitas gracias, don Efrén. Señor Castiñeira, o seu turno. Moitas gracias, señor presidente. Recordalle que non me respondeu a esas dúas preguntas lanzadas, non? Que crean bastante incertidumbre no primeiro punto. E, pois, bueno, decille ao señor Castro que pouco que aportar, pois eu creo que isto vai a ser un balance durante toda esta legislatura. O BNG ahora mismo pois está prácticamente nas mans do Partido Socialista. Estes dous puntos o demostran. Isto está en consonancia co primeiro punto, como decíamos antes, porque hai un recoñecemento extrajudicial, en este caso, na Granja Galloso Castro, porque se fixeron gastos sen ter dotación presupuestaria. Non é que o diga eu, é que o dice a interventora. Efectivamente, isto tamén é unha parte ordinaria de moitos procedementos administrativos e moitos concellos o estamos facendo, pero sí tamén é ben certo que na Granja Galloso Castro se leva facendo pois bastantes veces. Creemos que é un problema de organización, absolutamente. As facturas que venen aí son facturas ordinarias de calquer gasto de unha granxa, de piensos, de sulfatos e demais. É unha falta de previsión absoluta. É unha
unha pena que non esteña o diputado, o señor Lino, que era o responsable político naquel momento, pero hai máis responsables políticos, e vostede ben o sabe, señor presidente, e a outra das preguntas que nós vamos a facer é se precisamente vai a vostede manter ese cargo político que é o que dirixe a día de hoxe a Granxa Galloso Castro e que está mandando recoñecidas, o sea, facturas sin recoñecer en diferentes momentos. Pero é que iso é unha práctica bastante común, porque no ano 2016 xa había máis de 151.000 euros de facturas que non tiñan dotación económica e que houbo que pagar. Neste caso tamén nos preocupa moitísimo que se echan facturas do ano 2016. O sea, quérennos decir que hai 3 proveedores que levan desde o ano 2016 sin cobrar un total de 75.000 euros. A mí iso non me parece normal. Nos concellos, polo menos os que xestionamos o Partido Popular, os recoñecementos extraxudiciais, recoñecemos facturas do ano pasado que chegaron tarde ou que efectivamente non tiñan desaxuste, pero son do ano 18, teríamos que estar recoñecendo agora, pero do ano 16, a verdade é que eu creo que debería ter unha explicación moito maior que a simple de que é un caso ordinario. Moitas gracias, presidente. Moitas gracias, señor Castiñeira. Doña Mayra. Bueno, obviamente, se hai 6 anos que non se trae ningún recoñecemento extraxudicial de crédito, está claro que non é algo que se faga de forma habitual. Efectivamente, nos concellos normalmente se levan as de anos anteriores a reconocimientos extraxudiciais de crédito. Se ven unha administración como é a Diputación, obviamente, tamén ao ter máis servicios non funciona da mesma forma que estamos acostumbrados nos concellos. Habilitamos o crédito que a finalidade, obviamente, de pagarlle a estas empresas. Estamos de acordo en que tenen que cobrar, os servicios están prestados e agora, no primeiro pleno deste mandato, precisamente para facelo de forma máis rápida posible e que eles poidan cobrar polos servicios que prestaron, traemos este expediente aquí, que espero que se sumen a apoiar precisamente para que poidan cobrar. Moitas gracias. Moitas gracias, doña Mayra. Antes de seguir ca palabra, permítame que lles diga que me acaba de dicir a señora secretaria que hai un diputado que falta no pleno de hoxe, que é José Ángel Santos Sánchez, e que lle avisou a ela de que non podía vir, porque estaba de viaxe, así que disculpar ao diputado que hoxe non pode estar aquí. Nada máis que dicir eso. Don Efrén, temos a palabra. Sí. Bueno, señor Castiñeira, desvía o debate e que o BNG está nas mans do PSOE, o BNG está nas mans do BNG como sempre estivo. Eu entendo que lle moleste que haxa acordos, hai un acordo público de goberno entre o BNG e o Partido Socialista que creemos que vai levar a esta institución a devolverlle o descrédito que sufriu na anterior legislatura, pero que na anterior legislatura que quere que lle diga que vostedes estaban nas mans do señor Martínez para montar un circo. É o debate que quere levar sobre unhas facturas de red, porque esas afirmacións de que o BNG está nas mans do PSOE, o BNG ten un pacto con o PSOE e defendémolo en público, presentámolo e estamos contentos con ese debate porque creemos que vai ser vos para as persoas. Outra cousa é o que fixeron vostedes na legislatura pasada en mans de quen estaban vostedes. Se quere explicarlo, explico, pero mete aquí en barra o debate. O Partido Popular gostalle moito eso, pero nós estamos orgullosos do acordo que chegamos co Partido Socialista, o BNG, o Partido Socialista, e vostedes en mans de quen estaban. Contribuíron ao descrédito desta institución e nós chegamos a este acordo para devolverlo. O sea, que deixe deses ataques, non sei a que queren vir, a que xo queren entrar nese debate, pero nós non temos nada que esconder, os nosos acordos son públicos, os seus a veces non, entón é a explicación que lle podo dar sobre eso. Moitas gracias, don Efrén. Señor Castiñeira, o seu turno. Gracias, señor presidente. Pues claro que yo vou decir onde estuvo o Partido Popular. O Partido Popular estuvo coa gobernabilidade. Está aí o Partido Socialista. Cando se quedou sin socios o Partido Socialista,
chamou á porta do Partido Popular. Aprobamos orzamentos. Gracias a aprobar eses orzamentos, aprobamos o Plan Único. Sabe vostede o que é o Plan Único, non? Que é importante para todos os concellos. O propuxo o Partido Popular gracias a eses pactos importantes dos que vostede fala que foron a escuras. A aprobación dos firmes, eses 15 millóns de euros, foron pactos importantes para a Diputación de Lugo. Estáse construindo unha canceira en Foz gracias a un acordo precisamente por eses acordos. O sea que non pode dicir vostede que son inútiles. Nós, desde logo, que non imos a ser un impedimento para que os provedores cobren, non nos explicamos, dende logo, por que no ano 2017 non veo este recoñecemento ou non veo no ano 2018, ten que vir no ano 2019 que lle pasou a esas facturas para que non puidesen vir no ano seguinte. Bueno, pues, o explicamos aquí perfectamente, pero o Partido Popular vaise abster porque, lógicamente, hai que levantar unhos reparos de intervención que os debe levantar o Goberno ou os seus socios, pero nós, dende logo, que non vamos a impedir que eses provedores cobren, porque o que queremos é que, precisamente, xa teñan os seus cartiños nos seus petos para que empecen a facer as inversións necesarias, porque estou seguro que 40.000 euros para unha empresa dese tipo ten que ser bastante dificultoso sair adiante. Por lo tanto, unha vez se aprobe, traten de pagar o antes posible, porque iso é o que quere o Partido Popular. Moitas gracias. Moitas gracias, doña Mayra. Ten o turno de peche. Nada, evidentemente vamos a aprobar o recoñecemento extrajudicial para que os provedores cobren. Menos mal que non dependemos do Partido Popular precisamente para aprobalo, porque senón igual seguían sin cobrar. Moitas gracias. Moitas gracias. Sometemos a votación, entonces, o recoñecemento extrajudicial de facturas. Votos a favor? 13 votos a favor. Votos en contra? Non hai. Abstencións? 11 abstencións. Queda, por tanto, aprobado este recoñecemento. Pasamos ao terceiro punto, que é a aprobación se procede da terceira adenda ao convenio da subvención directa excepcional outorgada pola Diputación Provincial de Lugo a Raiolas Lugo, que é a Asociación de Pais e persoas con trastornos xeralizados de desenvolvemento co obxecto de colaborar na financiación da legalización e adecuación do edificio para o centro de día para persoas con TEA. Dictamen da Comisión, por favor. Fue dictaminado en la Comisión Informativa de Asuntos del Pleno correspondiente al día 6 de septiembre y al Pleno le corresponde la aprobación porque viene informada favorablemente por la Comisión Informativa. Moi ben, moitas gracias. ¿Algún turno de palabra que haga alguien para esto? ¿Sí? Doña Elena. Sí. Pero primeiro intervirá quen expón o asunto, non? Bueno, non sei. Vostede... Bueno, pois veñen, doña Pilar. Non hai problema, que interveña doña Pilar. Pero que a pedir a palabra foi vostede, preguntei se había turnos, usted dixeme que sí, por eso lle daba a palabra. Marco seu. Pero eu pedín se había turnos. Usted dixo que sí, por eso lle daba a palabra. Pero en todo caso non hai problema. Doña Pilar. Moi bons días a todas e a todos. Moitas gracias, señor presidente. Moi brevemente, porque a proposta está clara, foi dictaminada en comisión informativa e trátase desa terceira adenda para facilitar o obxectivo que se persigue precisamente con este convenio de subvención directa excepcional outorgada a Raiolas para a adecuación deste edificio para centro de atención. A adenda é solicitada por eles en este sentido. Pois nada máis que decir. Moitas gracias. Moitas gracias, doña Pilar. Doña Elena. Simplemente anunciar o noso voto favorable, por suposto, aproveitar para facer un recoñecemento público a esta asociación, non só polo seu traballo diario, sino tamén pola súa constancia e pola súa perseverancia nun proxecto que entendemos que é moi importante non só para a cidade de Lugo, senón tamén para a provincia. Moitas gracias, doña Elena. Don Efrén, quere intervir? Moitas gracias. Non hai segundo turno. Bueno,
Pois entonces sometemos a votación esta adenda de Raiolas. Votos a favor? Unanimidade. Apróbase por unanimidade. Pasamos ao punto número 4, que é solicitude de compatibilidade para a función docente universitaria dun membro da Corporación Provincial. Sí, señor Rivera? Bueno, por razóns obvias, segundo o artículo 96 do ROF e o artículo 76 da Lei 7/85, solicito ausentarme tanto do debate como da votación no caso de haber. Moi ben, pois a persoa afectada da corporación é o señor Rivera, auséntase do pleno. Bueno, pois para facer unha breve exposición de doña Pilar, se nos exponde que vai isto. Moi brevemente tamén, despois do dictamen emitido pola Comisión Informativa, vista esa solicitude de don Pablo Rivera Capón, membro desta Corporación Provincial da Deputación de Lugo, para solicitar a compatibilidade para a función docente, pois, sin máis debate, se propón que se continúe co punto. Pois moitas gracias. Alguna intervención? Sí, señor Castillo. Polo Partido Popular non hai debate, entendemos que é un tema lóxicamente normal e, por tanto, pois estémonos... Pois moitas gracias, señor Efrén. Moi ben. Sometemos entonces a votación. Votos a favor? 12. Abstencións? 11. Non hai votos en contra, queda, por tanto, aprobada. Abstenciones 13, perdón. No. Abstenciones? 12 abstencións. 12 votos a favor, 12 abstencións, non hai votos en contra. Perfecto. Podes incorporar outra vez ao pleno. E pasamos ao punto número 5 da orde do día, que é inicio do procedemento para a extinción de Suplusa. Dictamen da Comisión, por favor. Fue dictaminado en la Comisión Informativa de Asuntos del Pleno, correspondiente al día 6 de septiembre, y le corresponde al Pleno pronunciarse sobre la propuesta que fue informada favorablemente en la meditada comisión. Moitas gracias, señora secretaria. ¿Vai haber peticións de palabra sobre este asunto? Sí. Pois entonces, doña Pilar, expóñanos ao Pleno a proposta. Moi ben, moitas gracias de novo. A verdade é que con esta proposta que se trae a debate abordamos un asunto de trascendental importancia para o futuro da entidade provincial e tamén da provincia de Lugo. De aí que o presidente precisamente o impulsar e tomar a decisión de convocar este pleno extraordinario no que hoxe nos encontramos. Un asunto do que todos vostedes teñen información necesaria con carácter previo xa á celebración desas comisións informativas. Teñen tamén a proposta do presidente, os informes de secretaría, de intervención, de asesoría xurídica e, por suposto, tamén a convocatoria da Xunta Xeral de Suplusa que os tres grupos políticos asinamos no seu día, que temos representación nesta corporación e que, tal e como procede e se reflexaba nesa petición de convocatoria de Xunta Xeral de non ser convocada, quedaría automáticamente convocada para o día de hoxe, e vais a celebrar a continuación do pleno desta institución a 1:30 da tarde. Con esta iniciativa cúmprese o acordado nun pacto de goberno transparente, claro, que se fixo público o mesmo día no que se asinou e se arranca co procedemento que vai a desembocar na extinción da sociedade mercantil. Dáselle, polo tanto, tratamento a unha das prioridades manifestadas por este Goberno e culmínase a reestructuración administrativa do sector público instrumental desta institución que comezou xa aló polo ano 2012. Eu non quero alongarme moito máis neste punto porque todos somos coñecedores do mesmo e simplemente vou a dar lectura da proposta que se fai dende a presidencia porque, aínda que todos os deputados a temos, pois probablemente o público que nos acompaña, ou mellor os medios de comunicación, non a coñecen na súa totalidade. Di do seguinte xeito. No ámbito da necesidade e oportunidade de culminar a reestructuración administrativa do sector público instrumental desta Administración provincial, iniciada no ano 2012,
co obxectivo de buscar adelgazamento de estruturas e optimización de recursos públicos para a consecución dos obxectivos da Administración, sempre no marco dunha necesaria modernización da Administración pública para adaptala ás necesidades existentes sen que elo leve aparellado a perda dos recursos públicos, considerando que, en cumprimento dos obxectivos referenciados no párrafo anterior, acometéronse ao longo destes anos os procedementos de extinción tanto do Instituto Lucense de Desenvolvemento Económico e Social como da Fundación TIC, resultando que, ata o día da data, o único ente instrumental pendente de extinción en aras de garantir o adelgazamento das estruturas e a optimización dos recursos públicos pretendidos por esta Administración e así poder completar os obxectivos marcados no ano 2012 é a Sociedade Urbanística Provincial de Lugo S.A. Suplusa. Visto que a disolución de Suplusa implica unha serie de trámites de observancia obligatoria ata acordar a súa disolución, e visto que 10 persoas deputadas desta corporación solicitaron a convocatoria de Xunta Xeral extraordinaria na que se acordará a. Establecer un período de liquidación de 24 meses que poderá ser ampliado a petición motivada das persoas liquidadoras pola Xunta Xeral da Sociedade ata o máximo legal. B. Cesar todas as persoas administradoras e órganos da Sociedade, Secretaría, Intervención, Tesourería, Xerencia e Dirección Técnica. C. Facultar a Xunta de Goberno da Diputación de Lugo para a contratación dos servizos técnicos necesarios para o bo desempeño deste acordo, sinaladamente os servizos de auditoría necesarios para a liquidación da mesma, así como un seguro de responsabilidade que cubra as actuacións das persoas liquidadoras se non se atoparan xa cubertas tales actuacións polos contratos existentes á data de hoxe. D. Designar en consonancia co proposto tamén a Xunta Xeral da Sociedade a dona María del Pilar García Porta, a dona Mónica Freire Rancaño e a don José Antonio García López, deputados da Corporación Provincial como persoas liquidadoras da sociedade con carácter mancomunado a todos os efectos que legalmente procedan, a don Manuel Cutrín, funcionario do Corpo ou escala xurídica como asesor xurídico de forma non retribuída no proceso de liquidación, cuxa función será de prestar asesoramento xurídico ás persoas nomeadas liquidadoras da sociedade, así como de realizar funcións de secretario accidental na Xunta Xeral da Sociedade en liquidación. Eses son os puntos que van a ir á Xunta Xeral e polo exposto de conformidade co disposto nos artigos 46.2a da Lei 7/1985 do 2 de abril, reguladora das bases do réxime local, e o artigo 78.2 do Real Decreto 2568/1986 do 28 de novembro, polo que se aproba o Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais e previo dictame da Comisión Informativa correspondente, propoño ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, acordar a disolución da sociedade e a realización de todos aqueles trámites que resulten necesarios para lograr a total extinción da Sociedade Urbanística Provincial de Lugo ata a súa sucesión universal pola Deputación Provincial de Lugo na súa condición de socio único daquela. Segundo, constituir unha comisión integrada por persoal funcionario da Deputación de Lugo, traballadores de Suplusa, persoas deputadas, co fin de propor a este pleno un modelo de xestión de se decidir prestar aquel segundo as persoas liquidadoras vayan prestando os datos na liquidación a esta Administración. Esa comisión, tal comisión, estará constituída por as 3 persoas liquidadoras, das que unha delas presidirá a comisión por designación do presidente da Deputación Provincial, por parte da sociedade Vanessa Vázquez Abad e a persoa que desempeñe as labores de asesoría e secretaría na liquidación, que realizará as funcións de secretario da comisión, por parte da Deputación Provincial, a secretaría, a intervención da corporación e un funcionario do Servicio de Recursos Humanos. E terceiro, remitir ao presente acordo a Suplusa e ao Rexistro Mercantil aos efectos oportunos. Esta é a proposta que dende a presidencia da Corporación Provincial se fai despois desa solicitude de convocatoria de Xunta Xeral extraordinaria da Sociedade Urbanística Provincial de Lugo, asinada, como dixen ao comenzo da miña intervención, polos 3 grupos políticos e que se celebrará a 1:30 do día de hoxe. Gracias. Moitas gracias. Por parte do Partido Popular, quen vai intervir? Señor García, ten vostede a palabra. Sí. Bueno, bons días a todos. Nós creemos que é importante e é absolutamente necesario clarificar a postura do Partido Popular e deste Grupo Provincial antes de iniciar este proceso de extinción dunha sociedade que creo que durante todos estes anos tiña sido unha sociedade que fixe unha importantísima labor de desenrolo e de xestión nesta provincia, na que prácticamente todo o mundo estaba de acordo, que nunca foi obxecto de politización e que isto cambiou a raíz dos enfrentamentos internos do Partido Socialista na anterior legislatura. Por lo tanto, e para clarificar esa posición, temos que decir moi claramente que se o Partido Popular gobernase esta institución
ou se del dependese os votos necesarios neste órgano colexiado para dita extinción non se houbera producido. E non se houbera producido non por ningunha sorpresa, senón creo que é un acto absolutamente de coherencia co que o Partido Popular e os distintos grupos provinciais durante todos estes anos defenderon. Defenderon desde a súa creación que esta foi unha sociedade mercantil importante e decisiva para o desenrolo nesta provincia, para o desenrolo industrial, para o desenrolo de servicios sociais e para a xestión de moitos aspectos que agora mesmo vamos a ver como se van a realizar a partir de agora. Por lo tanto, que quede claro que o Partido Popular non é o responsable nin siquiera, dende logo, en caso de depender del, houbera tomado esta decisión. Dito eso, unha vez que se anunciou nese pacto público que vostedes anunciaron desa disolución con aquela famosa expresión da representante do Bloque Nacionalista Galego de que era unha das imposicións do BNG a disolución de Suplusa e que era unha forma de empezar a vaciar esta institución, o cual non deixa de ser curiosa sempre a postura do BNG durante 12 anos peleándose por gobernar e cogobernar e, sin embargo, pois agora mesmo apuntándose que é unha forma de acabar cas diputacións. Pero, bueno, esa é a coherencia que xa coñecemos do BNG con respecto ás institucións que tampouco aporta nada novo. Entón, o único certo é que a nós, unha vez tido claro que de nós non debería haber partido esta decisión, sí que lle corresponde ao Partido Popular tomar unha decisión con respecto a este proceso que hoxe se iba a abrir. Unha posición que podría ser, lóxicamente, a de manifestar o que acabamos de manifestar e, por tanto, desprenderse, desligarse do futuro de moita xente que ten que ver e que ten intereses no sentido dos seus dereitos garantizados nesta sociedade. Falamos dos concellos que teñen solo industrial, que teñen xestións pendientes, e detrás deses concellos, lóxicamente, os veciños e os inversores que nesta provincia apostan polos concellos pequenos e rurales que sin esta xestión durante estes anos probablemente non disporían do solo industrial que hoxe teñen ou que teñen expectativa de ter, e falamos claramente tamén do ámbito da inversión nos servicios sociais na rede de residencias de maiores que esta sociedade tiña encomenda de xestionar durante todos estes anos e que creemos que razonablemente a xestionou de forma práctica e de forma realmente pois aceptable e mesmamente pois hasta brillante, se podía decir. Entón, atopámonos nesa tesitura e o Partido Popular nun exercicio entendemos que de responsabilidade, primeiro cos traballadores que teñen o seu futuro absolutamente descoñecido por falta de información do actual goberno e queixas están publicadas sobre a súa forma de actuar. E despois, mesmamente, daqueles, e de forma tan agresiva, daquelas persoas, incluso que hai 4 anos foran seleccionadas para empezar a traballar naquela campaña famosa das municipais por parte do Partido Socialista do ano 2015, que levan 4 anos sin saber nada desta deputación, nen nada dos seus postos de traballo que, lóxicamente, legalmente gañaron. Por lo tanto, creemos que non debemos deixar desamparados nin a uns nin a outros, nen eses traballadores desta sociedade, nen os concellos que teñen xestións pendentes, e os veciños que teñen nesta provincia xestións pendentes desta sociedade. Por lo tanto, vamos a apoiar este inicio no sentido de que claramente neste acordo vai tamén integrado o Partido Popular en esa defensa responsable deses dereitos e no que nos queremos situar. Queremos nos situar na defensa de toda esta xente, de todos estes intereses que, ao fin e ao cabo, son a defensa desta provincia e da cal nos sentimos tamén copartícipes. Por eso vamos a integrarnos nese órgano liquidador que vai a ter unha función importante con respecto a esta sociedade garantizador deses dereitos de todas estas persoas, ademais dunha forma que conleva unha unanimidade no criterio que se teña que levar, por o cal creemos que é a forma precisamente de exercer a labor de control e de oposición na que estamos actualmente. Por iso anunciamos ese voto a favor, deixando moi claro cal é a situación do Partido Popular con respecto a Suplusa. Porque durante todos estes anos, e hasta que o Partido Socialista entrou nesa barrena interna de debates co anterior presidente de Suplusa, todos estábamos de acordo nesa labor. Poñemos tamén en cuarentena algunhas das afirmacións que se poñen na moción. Dícese que co ánimo de modernizar e adelgazar a xestión nesta provincia. Bueno, eso terémolo que ver. Terémolo que ver porque, lóxicamente, esas xestións que estaba realizando esta sociedade a vai a realizar a partir de agora a Deputación Provincial. Vamos a ver se efectivamente si se xestiona con menos cartos eses servicios e si se xestiona con esa rapidez e, dende logo, con esa eficacia.
Eso, cando pasen o tempo, e para iso estamos aquí, iremos analizando se esta decisión foi a correcta ou non, porque o da modernización e o adelgazamento non deixa de ser unha declaración de intencións, por certo, bastante vacías a día de hoxe. Nos, dende logo, ratificamos ese posicionamento e, nese sentido, nos situamos neste pleno. Moitas gracias, señor García. Don Efrén. Sí, ben, que para comezar, é certo que este punto fíxose público despois do acordo de goberno, falámoslo e os dous grupos políticos creíamos que se debía producir a disolución de Suplusa, neso é público. En canto á función de Suplusa histórica, creo que daría para un debate máis longo e que o tempo que temos non quero entrar. En todo caso, sí que é certo que tería claros e oscuros. O que sí que non ten moito debate, ou polo menos a noso ver, a función que tuvo Suplusa na última legislatura. O señor García botaba as culpas a un grupo ou a outro, pero olvidouse do papel que tivo o seu grupo para todo este dislate que supuxo Suplusa. Non foi máis que unha institución dependente da Diputación que se rebelou contra ela, que non pasou información. Bueno, en nada contribuiu a xestión do Partido Popular, aunque a presidencia fora de outro señor. A nadie se esconde como conseguiu esa presidencia e con que apoios. Entón, claro, falou así de que como que era culpa de outros de que pasou con Suplusa, pero, home, algo terían ustedes que ver, algo. Quero dicir, Suplusa nestes últimos 4 anos só saliu a prensa por cousas malas. Creo que, aparte da nosa opinión, que é clara, que sí que creemos que contribuye a adelgazar as institucións e a modernizalas, creo que só con a imaxe que conseguiron, a imaxe pública que conseguiron que tuvera esa sociedade durante a legislatura pasada, creemos que só por eso habría que abordar isto por unha mera cuestión de dignidade. Entón, hai informes técnicos que avalan, que se debatiron na legislatura pasada, como a perda de medio propio, por eso que lles decía. Bueno, alegrámonos que estén a favor sin estalo, como acaba de decir, que esperemos que ese estar a favor sin estalo non sea para poñer trabas neste proceso. Volvolles decir, isto marca un tempo novo, unha imaxe máis moderna desta institución e que contribuye a esa proposta que é do BNG aquí en todas as institucións de adelgazar as diputacións. Falaba da coherencia, home, eu sei que lle sobramos ao Partido Popular o BNG, pero mentras existan, por moito que propoñamos que desaparezan, imos estar con o dereito que nos den os cidadáns. Eu sei que preferían que non estuveramos nesta institución, pero, home, decir que non é coherente propoñer a disolución e formar parte de algo que temos dereito por as leis, home, nos creemos que sí que é coherente. Si quer entramos en outros exercicios de coherencia, como é gobernar con partidos de ultradereita que propoñen a disolución dos parlamentos autonómicos, pero podemos falar dese tipo de coherencias. Claro, que sempre veñen o BNG con as coherencias ou non coherencias. Están obsesionados con nós, eu entendo, pero nós estamos orgullosos de estar nas institucións mentras existan e non nos parece ninguna contradición pedir a disolución das diputacións e formar parte delas mentras existan. O día que non existan non estaremos, pero mentras teñamos representación imos estar aunque lles molestemos. E sempre lles gusta meter aí algunha para que nos desviemos do debate, pero para cerrar o punto, nos creemos que isto é positivo para a imaxe da Diputación e, sobre todo, que lanza unha imaxe de que é un tempo novo, que as institucións poden ter un bo traballo para a cidadanía e unha imaxe digna que é o que nos piden os cidadáns cando nos elixen. Moitas gracias, don Efrén. Doña Pilar, segundo turno. Ben, vostedes din que sempre creron na utilidade de Suplusa. Nós tamén, ata os últimos 4 anos. E vostedes foron testigos, igual que a nós, e aparte, bueno, en certa medida cómplices dese proceso de desvirtuación que sufriu a sociedade provincial Suplusa, e eu non comparto que Suplusa que non fose obxecto de politización. Suplusa, sobre todo, foi obxecto de politización nos últimos 4 anos, señor García, lamentablemente para todos, porque antes si foi un ente público, pero aparte desa cuestión, tamén é certo
que as entidades como Suplusa pois non son tan útiles no momento en que se aproba unha nova lei de contratos, porque os procesos xa non son exactamente os mesmos. Polo tanto, nese sentido, tamén perden parte da súa utilidade. Creo que eso, por algunha conversa que tivemos, o compartimos. A mí me gustaría que a súa coherencia fose tan grande que o Partido Popular aplicara ese adelgazamento das estructuras, tal e como recomendou a Comisión Cora para a reforma das administracións públicas, precisamente polo PP no Goberno de Madrid. Me gustaría que fosen tan coherentes como para defendelo así. E mire, nós o primeiro que dixemos cando fixemos público ese pacto de goberno, ademais de outra serie de cuestións, foi que sempre íbamos a defender e garantizar na medida da legalidade os dereitos dos traballadores, tal e como sempre fixemos nesta institución. En eso, dende logo, o Partido Popular, yo dixemos moitas veces, non nos vai a dar a nos leccións de como se defenden os dereitos dos traballadores. Podemos nos preocupar por igual, pero leccións non. E, ademais, vostede, a nivel personal, vai a ter a oportunidade de formar parte desa comisión, porque quixemos que así fora, quixemos integrar neste caso tamén o Partido Popular por parte do Goberno nesa comisión, precisamente para que teñan información de primeira man, para que non teñan ningún tipo de dúbida, para que defendan en igualdade de condicións que vimos a facer dende o Goberno os dereitos dos traballadores, para que teñan exactamente as mesmas oportunidades e a mesma intervención. Eu o que agardo e que non se utilice esa participación na disolución de Suplusa dun xeito desvirtuado, valga a redundancia co término que dixen anteriormente, porque parece que vostedes nos dan un voto condicionado, que lles agradecemos moito, o certo é que agradecemos que vostedes voten favorablemente esta proposta, pero parece que o están condicionando. E eu con isto só quero manifestar públicamente que agardo que a súa participación non se convirta nun bloqueo do proceso. Creo que a finalidade debe ser a mesma. Creo que todos perseguimos, neste caso, a extinción final da sociedade, que vai a ter un proceso de 24 meses aproximadamente, e agardo que durante este tempo sexamos máis cómplices para chegar a un final feliz, chamémoslle así, que non que utilicemos os recursos que con toda bondade se poñen a súa disposición para bloquear un proceso que creo nos interesa a todos. Muchas gracias. Señor García. Sí, bueno, en primeiro lugar, decirlle ao BNG que obsesionados co BNG non estamos para nada. Sinto sacarlle esa ilusión se a tiña, pero obsesión absolutamente ninguna. Con respecto a Suplusa, ahora parece que todo ven a reducirse os últimos 4 anos, polo que acaban de explicar e pola mala imaxe que deu Suplusa. Bueno, mala imaxe deu no Partido Socialista nesta provincia. Perdonen, todos os follos que houve en Suplusa foi da Xunta de Goberno Local do señor Darío Campos, de que vostede formaba parte, e o Consello de Suplusa, porque había un presidente que tiñan manifestas diferencias por ser suaves. Ese, ademais, un presidente que, por certo, non o puxo o Partido Popular, o puxeron vostedes. Acórdanse da votación, nos apoiamos esa proposta e vostedes tamén. Os 2 días empezaron os seus follos e xa non lles valía, encargáronse en desvirtuar, en atacar todo o que habían defendido durante 4 anos. O sea que leccións de coherencia ninguna. O Partido Popular non tuvo absolutamente ninguna culpa da imaxe que deron vostedes de Suplusa. E máis, o Partido Popular mantívose onde estivo sempre, e onde vostedes abandonaron nun momento determinado, porque o BNG está en contra de Suplusa, non sei desde cando exactamente, pero que recordemos, en todos os anos participou nos consellos de administración, sen ningún voto discrepante de Suplusa, pero como tamén o fan aquí na Diputación e queren acabar con ela, pois xa sei que non lles costa ningún traballo esas mostras de coherencia. Pero con respecto ao Partido Socialista, a situación de Suplusa crearon a vostedes, nadie máis. Por lo tanto, fala dun voto condicionado. Non sei se o adxetivo é condicionado, pero efectivamente vai ser un voto responsable. Isto non vai ser un cheque en blanco para vostedes. Se vostedes pensan que o adelgazamento de Suplusa vai a pasar por recortar os dereitos dos concellos e das persoas que teñen inversións ou expectativas de inversións nesta provincia, ou se pensan que vai a ese adelgazamento, vai a ser a costa dos dereitos dos traballadores e dos que teñen a expectativa durante 4 anos dun posto de traballo que nunca chegou, por suposto que vai a ser condicionado o exercicio ese. Por lo tanto, vamos a ver que pasa. Estamos no inicio dun proceso no cal queremos participar por responsabilidade. E a partir de aí veremos a ver o que se vai facendo. Tamén vamos a, paralelamente, hai outro tema moi importante, xa non
a función desta extinción de Suplusa, senón quen vai a realizar as funcións e como se van a realizar as funcións que estaba realizando Suplusa, tan importantes para esta provincia. Esta Deputación ten que subrogar nesas funcións. Vamos a ver como funciona a xestión do desenrolo industrial nos concellos máis pequenos nesta provincia, nos que xa tiñan algunha expectativa. Vamos a ver como funcionan e canto costa a xestión das residencias e dos centros de servicios sociais desta provincia, porque agardamos que non pretendan ese adelgazamento a costa deso, porque aí nel tampouco explicaron ese adelgazamento a costa de quen vai a sair. Vamos a ver en que queda ese adelgazamento e vamos a ver tamén a xestión que para esta provincia vai a ter a Deputación subrogando as funcións de xestión que tiña esta sociedade. Moitas gracias, señor García. Don Efrén. Sí, ben, con o tema dos traballadores, eu teño que decirlles que no debate de goberno, que salió aquí varias veces, cando abordamos o tema de Suplusa, e os que estábamos ali podendo corroborar, unha das primeiras preocupacións de todos foi os traballadores. Aquí di que houve oscurantismo e non houve, simplemente hai un exercicio de responsabilidade. Nos imos defender o dereito dos traballadores, pero no punto no que estamos, aínda non temos a suficiente información técnica ou xurídico-técnica para propoñer unha solución. O mellores vostedes están, en todo caso, con a fórmula que aquí se propón, e que creo que é unha boa fórmula para todos, vostedes van ser parte dese proceso. Van ser parte dese proceso en igualdade de garantías que calquera do resto de grupos. Entón, bueno, por aí poden estar tranquilos, que eu creo que aí nos imos encontrar, porque non vin aquí a nadie que quixera atacar os dereitos desos traballadores e noutros procesos similares nos que eu non estaba, pero non se atacou os dereitos dos traballadores e levouse esas disolucións dunha forma ordenada, pero claro, agora pedir que salgamos con unha solución técnica cando estamos no primeiro chanzo da escaleira e ao mellor esa é máis adiante, pois, bueno, cando cheguemos aí, o máis importante vai ser o dereito dos traballadores, pero da man deses informes xurídico-técnicos que todos teremos que respetar, incluído o Partido Popular, pero vostedes van ser parte dese proceso, ou eso que vimos votar aquí, en igualdade de condicións. Entón, por aí, eu creo que se pode lanzar unha mensaxe tranquilizadora a todos os traballadores, porque vai primar o dereito deles, e neso, con todos os representantes políticos que falei, creo que coincidimos todos. Claro, o adelgazamento, señor García, o adelgazamento xa solo, sin que haxa un Consello de Administración xa adelgazamos, non será moito, pero xa empezamos adelgazando. Non veña dicindo que aquí queremos deixar de dar eses servicios, porque nadie propuxo eso, nin en privado, nin públicamente. Non sembren dudas, porque é unha estrategia que fai o Partido Popular e a mí nada me gusta ese tipo, sembrar dudas que algo queda na opinión pública. Home, pois esperen a ver o que pasa, porque nadie propuxo deixar de prestar esos servicios. Habrá que ver como facemos, e volvo a decir, nese como van ter vostedes con esta fórmula a mesma responsabilidade que o BNG, ou a mesma cuota de decisión que o BNG e que o Partido Socialista. Entón, vamos a estar todos nesas decisións. Respeten o turno de palabra, por favor. Entón, estamos todos nesa decisión, non lancen dúbidas para que algo queda. Eu creo que está claro que vai ser un proceso reglado e que vai ser bon para esta institución. Moitas gracias, don Efrén. Para un turno de peche, ten a palabra a doña Pilar. Ben, moitas gracias. Eu creo que todos coincidimos en que a sociedade estaba desvirtuada, uns utilizamos uns termos e outros, pero o certo é que Suplusa foi noticia en numerosas ocasións durante os últimos 4 anos e quen tiña maioría nese Consello de Administración eran vostedes, o Partido Popular. Pero, bueno, deixando isto a marche, deixou de ser útil polos avatares políticos e, como dixen antes, tamén, en certa medida, por esa nova lei de contratos. E agora iniciamos este proceso de adelgazamento da estructura que se consolida despois dun pacto de goberno entre os dous grupos que formamos o goberno desta institución e o que quixemos sumar nesta ocasión o Partido Popular. De aí que se chegara a ese acordo de convocatoria para a Xunta Xeral asinado polos tres grupos que están integrando, neste caso, a Corporación Provincial, pero que tamén forman parte da Xunta Xeral
de Suplusa e a partir de aí en este pleno se inician os trámites para a disolución, a liquidación e a extinción desta entidade provincial. A comisión que se vai a formar, señor García, vostede o sabe tan ben como a min, vai a votar e decidir neste punto. E o máis positivo é que con isto non queda ningún ente instrumental da Deputación. Moitas gracias. Moi ben, esgotado o debate, sometemos a votación a proposta de inicio do procedimento de disolución para a extinción de Suplusa. Votos a favor? Unanimidade. Queda aprobado por unanimidade. Moitísimas gracias a todos os grupos. Antes de levantar a sesión, recordarlle ás señoras e señores diputados que a 1:30 da tarde, aquí nesta mesma sala, será a Xunta Xeral de Suplusa. E, señor Castiñeira, vostede, vexo que se referiu a mí, me interpelou 2 ou 3 veces, o cual me parece ben, non quise interrumpir o debate, pero simplemente dicirlle que, en relación coas súas preguntas, que as que me facía, o presidente cumpre os seus compromisos, vostede non se preocupe, estamos nunha nova etapa e xa irá vendo. Moitas gracias, levantamos a sesión. Muy bien, bueno, pues rematamos.